Boas, sabíades que o noso planeta se quenta gracias a un fenómeno natural chamado efecto invernadoiro? A luz do sol irradia a Terra e parte dese calor queda atrapado nos gases que hai na atmosfera. Estes gases chamanse gases de efecto invernadoiro. Un destes gases é o dióxido de carbono. Sen o efecto invernadoiro, a Terra sería demasiado fría para vivir, pero cando se acumulan estes gases, prodúcese un suceso chamado quecemento global. Hoxe vamos facer un experimento moi sinxelo para entendelo mellor. Para este experimento precisamos 2 recipientes transparentes, 2 termómetros, 2 vasos de precipitados, auga mineral sen gas, auga mineral con gas, o gas que contén é dióxido de carbono e unha lámpada potente ou a luz do sol. Primeiro, colocamos un termómetro dentro dos 2 recipientes. Para iso, fixemos un burato e metemos o termómetro. Logo, o sellamos con plastilina para que sexa o máis herméticamente posible. E marcamos un recipientes cun A e outro cun B. Despois botamos a auga sen gas nun vaso de precipitados e a auga con gas no outro. Agora metemos o vaso de auga sen gas nun recipiente. E o vaso de auga con gas no recipiente B. Anotamos a temperatura que marca cada termómetro e despois colocamos os 2 frescos baixo a lámpada. Agora toca esperar un pouco. Pasada aproximadamente unha hora, miramos os termómetros e anotamos as temperaturas. Vedes, o recipiente B que contén a auga con gas está máis quente que o recipiente con auga. Isto pasa porque o dióxido de carbono que había no recipiente con auga con gas foi pasando do aire ao interior do recipiente quentando máis como fai o efecto invernadoiro. Así é como funciona o efecto invernadoiro. A luz do sol entra na Terra e quenta o chan e os océanos. Parte da calor sobe e tenta escapar ao espazo, pero gases como dióxido de carbono CO2 ou metano CH4 e o vapor de auga reteñen parte desa calor. Grazas a iso, podemos vivir nun planeta que mantén a temperatura agradable. Pero, cando acumúlanse moitos gases, a temperatura non pode escapar. A calor acumúlase e a Terra quenta máis do normal. A isto chamase quecemento global. Este experimento axuda-nos a ver que o equilibrio é moi importante. O efecto invernadoiro é necesario, pero se aumentamos a contaminación, rompemos ese equilibrio. Coidemos o planeta, apaguemos as luces cando non fagan falta, usemos menos plástico e apostemos polas enerxías limpas. Cada xesto conta. Poidemos a terra, é o noso fogar